Neste contexto inestable no transporte hai malestar dos viaxeiros de Galicia a Madrid polos altos prezos dos trens. Incluso os hablos, anunciados como de baixo custo, teñen picos nos que son máis caros que o avión. Os hablos chegaron a Galicia en xullo de 2024. Son convois máis básicos e mellor de prezo, como unha sorte de aeroliña de baixo custo. Pero tamén, como as aeroliñas de baixo custo, custa facerse coas ofertas que anuncian. Sí, eu esas gangas tampouco nunca se atopo. No los he visto nunca. Llevo años cogiéndolo y no, ofertas de esas no. E tamén, como aos voos, os prezos dispáranse cando hai máis demanda. Depende se é un viernes, un sábado, claro, un domingo para volver a Santiago. En algunas franjas es el doble de otras. De mediodía, tarde, nas horas máis normales, non? Sí que se dispara máis o precio. Ahora mismo sale un precio, pero si coges uno que viene después, que ya es un AVE, te cuesta el doble. Pois ás veces pode ir máis caro que o AVE. Se queremos, por exemplo, viaxar a Madrid dende Vigo este venres, o billete do tren de baixo custo pasa dos 100 euros. Ben é certo que despois de conxemar e tamén os prezos do avión se disparan, pero din os viaxeiros que ás veces ata sae máis barato voar. Mirando, comparando, incluso pode ser máis o tren que o avión, a veces. Pois mira, eu viñen hoxe de Barcelona en avión e saliume máis económico que no tren. Aqui para ela 76 euros. É demasiado, mas é menos que avião. Sim. Queda agardar polo efecto que poida ter nos prezos do tren a marcha de Ryanair, que suspenderá as conexións Santiago-Madrid a finais deste mes.